이상한 나라의 알리스. Ben, boas tardes a todos e a todas e benvidos a esta obra representada por primeiro de Bacharelato de Artes Escénicas, titulada Alicia, o comenzo da fin. Esta é unha versión que mestura os dous libros escritos por Lewis Carroll, Alicia no País das Maravillas e Alicia a través do espello, convertendo así nunha historia original e adaptada. Toda a escenografía e a maquillaxe está inspirada na película original e na versionada por Tim Burton, pero sazonada coa nosa creatividade. A continuación, gustaríanos agradecerlle a Rafa, o profesor de Tecnoloxía, por toda a axuda no deseño da escenografía. A Brais, un alumno del segundo de Bacharelato de Artes, polo seu gran apoio no equipo técnico. E aos nosos compañeros de análise musical, Alba, Santi, Ximena, Andrés e Samuel, pola súa gran colaboración na escenografía. Lembramos vos que podedes sacar fotos e vídeos pero sen flash. E, por último, tan só queremos que bebades do frasco, para que podades traspasar a porta a un novo mundo, cheo de fantasías que podades tocar da nosa función. Moitas gracias. Probablemente non teñades nin idea de quen son eu. Mais... alguén se presta para adiviñar? Non? Pois... eu son Lewis Carroll, autor da época victoriana inglesa, alá polo 1830, case fai 200 anos. E para que vos dedes conta, eu son o autor de Alicia no País das Maravillas. Ai, aínda me lembro cando escribín esta obra. Eu, máis o meu amigo Charles, fomos con 3 rapazas, Dorina, Edith e Alicia, a dar un paseo polo Isis. Mentres estábamos nun barco, o meu amigo contoulles un conto. E gustoulles tanto, tanto, pero tanto, que Alicia me pediu que yo escribise. E o resto é historia. Alicia, unha rapaza valente e libre, tiña 18 anos e vivía coa súa irmá Margaret, xa que os seus pais perderan a vida nun tráxico accidente. Hoxe era unha solleira tarde de marzo e Alicia estaba moi aburrida dentro da casa e non podía sair. Ai, Diana, que aburridos son os días sen sair da casa e ter que quedar a estudar. Pero Alicia, unha mulleriña da tua idade, ten que comportarse e ser seria. Nada de parvadas. Parvadas. E cal é a lógica de usar vestidos e os homens pantalóns? Iso sí que é unha babecada. Por que non se podería ser ao revés? Alicia, que faz aquí? Estou a estudar. As mulleres non debemos estudar tanto. E por que non? Imagina, unha vida na que as mulleres puidésemos traballar, ocupar os postos máis altos, e poder votar, e ser elixidas, Alicia, por favor, que disparates dis? Estou comenzando a pensar que perdiste la cabeza. Así que, esquece todas esas parvadas e prepárate, porque será o momento de coñecer o esposo que estoy entre a ti. Mais eu ainda non quero casarme. Casarás, non queda outra. Sei que non sabes que estamos casi na pleno total. Iso non é xusto. Sí, é Alicia. Eu tamén sacrifiquei moitas cosas ao casar con Marco. Alicia non estaba de acordo con moitas condicións sociais daquela época. E casar un descoñecido adiñeirado non formaba parte dos seus planes. Escoita, Alicia. Todos temos sonhos, mas na vida forzase facendo sacrificios. E ás veces debemos sacrificar os nosos máis pesados sonhos coa finalidade de vivir mellor. Vais a ao comedor nunha hora e non se fale máis.
Diana, por que teñen que ser así as cousas? Se eu tivese o meu mundo, para nada sería dese modo. Todo sería grandioso e moi divertido. Mais iso só pasa nos soños, non? Nos meus soños. As cartas non poden ser raíñas, nin moito menos as pezas de xadrez. Os sombrereiros non poden estar tolos. E os gatos non poden sorrir. Ou si, Diana? Alicia, tes 18, ti xa toda unha moza. Isto non é real. De súpeto comenzou a se sentir moi cansa e caeu nun profundo sono. Pasaron os minutos ata que un reloxo, tic-tac, tic-tac, comenzou a soar uns repeniques que facían eco polo cuarto e despertaron a moza. Era xa as 3 da tarde, a hora do té, e coñecer o prometido escollido pola súa irmá, Margaret. Que rápido pasa o tempo! Terei que baixar dunha vez ou Margaret e non se vai a noxar máis. Mais casar non é o que quero agora. Se tan só puidese ser eu o reflexo dun espello, non me teria que preocupar por ser eu, pois tan só sería a imaxe do que con certeza son e non son. En ese instante, algo bateu entre as paredes do cuarto, e Alicia non se resistiu en ir ver que era. Achegouse pa Seniño e ao momento saltou un coello branco. Que fai aquí un coello branco con roupas e reloxo? Non hai tempo para explicación, rapariga. Que chegamos tarde. Tenéis que coller o tren, se quero chegar ahora. Onde imos? Non ves? Non ves? Xa somos as 3. Voume, que tal? Adeus, voume. Espere, señor coello, espere! Ambos atravesaron o espello, o cal levaría a nosa valente protagonista a un mundo por descubrir, cheo de lugares fantásticos. Alicia observou a estancia na que se encontraba, mais era tanta emoción que non mostrou ninguna emoción. Ai, rapaza, non ves que con ese tamaño non podes entrar? Bebe desa botella e poderás pasar. Amablemente, a rapaza obedeceu as palabras de tan peculiar voz, e aos poucos foi encollendo de tamaño ata poder pasar por a soleira. Chegou ao cabo a un extraño xardín,
cheo de especies coloridas e fantásticas. Pero chegoulle un de algún moi inusual a súa mente. Que será que lle ocorre a Alicia? Por que o corvo é... Isto é moi familiar. Sinto que estive aquí non só unha, senón 2 veces. Alicia pensa, isto non é real. Se pensas que non somos reais, acaba por nos ver. E se só existimos, deberías saudarnos. Perdoen, isto é tan confuso. Non te confundas, eu son Din e ele non. Ou pode ser Don e ele Din, como che presten. Sei que son... Sabemos que posiblemente sexas ti. Coñéceme, Coñecemos e tíanos. mas eu onde xa máis os vira antes. Escoitaches iso, Don? Escoitei, Din. Xa non nos lembra. Sinto, Din, mas non lembro se os vira alguna vez, aínda que me resulten moi familiares. Daquela foi o teu camiño. Quizás si te refresca a memoria. Tantos momentos xuntos. Non pasa nada. Non podes superar. Veña, supera, porque non podo. Tranquilos, Din e Don e Din. Está de volta o noso apresurado amigo, o coello branco. Ai, xa parece como un disco rayado. Todo o día a mirar para o maldito reloxo. Non pode ser, é tarde, moi tarde. Tarde para qué? É tarde para chegar cedo. Vamos, a presa. Espere, onde imos? Por que preguntas tanto, rapaza? Vamos, vamos. Escoiten, Don e Din ou Din e Don. Escoiten! Si, Alicia, Saben por onde foi o coello branco? por ahora, Entón, a rapaza mirou os dous camiños, mais decidiu ir por o esquerdo. Ai, Alicia, onde te metiches? Escollería o camiño citado ou pasaralle algo terrible? Alicia chegou a unha mansión, na cal estaba unha muller con aspecto serio e no chan un gato que sorría e xogaba cun novelo de lana. Bon día, son Alicia Líder. Lamento irromper así na súa morada, madame, mas quixera saber se... Non hai problema, querida. Eu son a duquesa da corte real de Corazones. Temesme tanto a miña filla, mago que se convertaron en porco. En que? En porco, ben, en porca. Comeu unha sopa de sapoconchos moi mal preparada e enfermou. E mandeille cortar o pescozo a cociñeira por descoidar. E onde está ela? A cociñeira? Non, a súa filla. Ela é a miña filla. É fermosa. Se puideses ver como era antes, era tan fermosa como a ti. Agradezo o cumprimento. Podo facerlle outra pregunta? As que deseses, querida. Por que o gato sorri? Que pregunta é esa? Todos os gatos sorrín. Eu teño unha gatiña, chamase Diana, mas nunca vin regañar os dentes. Iso é porque quizáis nunca quiseche velo. Agóchate, Alicia. Rápido. Dalle un convite a súa mesestade para os xogos de Manuel de Croque. Que non ir, a raíña do filón cortarlle a cabeza. Moitas gracias, aí estarei, pode retirarse. Alicia, xa pode sair. Que foi iso? A raíña de Corazóns, cada fin de semana, reúne a todos os habitantes do reino, incluídas as raíñas de xadrez, para xogar o croque. O extraño es que nunca fixera convite obligatorio. Estou comenzando a pensar que isto cheiras a gusto. Que acontece? Non debes de estar aquí, Alicia. Vaite e non volvas. De puideras, regreso ao lugar
Entón, o gato levantouse e dispúxose a seguir a pobre Alicia. Alicia continuaba o seu camiño nese mundo. No cal, coñecera a uns xemelgos, coñeceu a un collo branco que corría con toda a presa do mundo. Tamén a unha duquesa e a súa filla Porca. E un gato que sorría e xogaba con novelo de lana. Que máis podería pasar? Isto xa é un disparate. Estou pensar que me estou volvendo todo. Como vos sentides vos? Ben? Pois imos ver que lle está a acontecer a nosa protagonista. Alicia camiñou internándose nunha escura fraga, mais ela non se decatara de que na seguía. Estás perdida ou tan só confundida? Tamén falas? E tamén bailas? Nah. Penso que non entendiche a miña pregunta. Sinto, mas non sei se estou tan só perdida ou confundida, ou podería ser as dúas cousas. Penso que non. Quen non coñece nada, pérdese. Mais, quen xa coñeceu, pode que se confunda unha seguinte vez. Mais, xa nunca se perderá. É que isto é familiar e descoñecido a vez. Daquela estás confundida. Acompaña, levareite coa iruga azul. Ela saberá como axudarche a recuperar a memoria. Penso que iso non vai ser boa idea. Levo todo o día batendo con xente tola. Mesmo comezo a pensar que eu tamén o debo estar. Aquí estamos todos tolos, Alicia. E por moi tola que sexa a iruga azul, ela saberá axudarche. Vamos. E por certo, estamos nas Fragas das Sombras, onde nos coñecimos por primeira vez. Oh, grande iruga mestra, sinto interromper o vosso meditar. A que viñeches, gato? Ela ten certas dúbidas. E quen es ti? Sei cá son Alicia. Daquela, dúbidas de quen es? Cabeza choca. Estou. Son Alicia Liddell, nacida en Londres, en 1853, filla de Anna e Richard Liddell. A miña irmá máis bella chamase Margaret e casou con Marqués Ivanov. Está ben, mais non me dis quen es ti, nin que fas, nin que dis, nin que sentes. Iso non o sei. Daquela, dúbidas de quen es? Cabeza choca. Non son unha cabeza choca e non aturarei máis isto. Alicia, tens que escoitar. Faille caso gato, e a min. Achégate, teño algo que che dicir. Que Non te anoxes. mellor risco de aquí. Espera, entón non saberás por que non recontes o teu pasado e en cal é este. Daquela... Fala, por favor. Ben, era Alicia Liddell, unha nena alegre, soñadora e amable con aqueles que a rodeaban. Unha tarde de marzo, mentras aprendía aburridas leccións de historia, veu un coello branco como a neve e de ollos rosados. Seguiuno e cruzou a porta máis pequerrecha,
chegando a un mundo que ningún ser cabal poidera descubrir. É unha interesante historia. Alí coñeceu criaturas como a nós, gatos que sorrín, sombrereiros tolos, flores que falan e raíñas malvadas. Con todo, a Alicia non lle caeu nada ben a raíña de corazóns e mandoulle cortar a cabeza. Continúa, por favor. Aquí ven a mellor parte. Alicia despertou dun soño e salvou a vida, mais aos 11 anos regresou por unha porta a través dun espello e chegou ata as comarcas de Xadrez, onde coñeceu as raíñas branca e vermella. Alí foi obrigado a loitar no taboreiro de Xadrez e, coa axuda dun cabaleiro branco, chegou a 8ª casa e converteu en raíña. Xa convertida en raíña, Alicia non reclamou o seu trono e, desgraciadamente, ao saír do País das Maravillas, tivo un fatídico accidente na casa familiar. Casa ardeu e Alicia caeu nun profundo sono. Cando despertou, xa non lembraba nada. Entón eu... Escoita, Alicia! Alicia foi convidada outra vez ao mundo do País das Maravillas para convertirse en raíña e reclamar o trono que pertence. Entón eu... Eu son a raíña. Es, e ti podes acabar coa raíña de corazóns. Mais eu non quero pelexar. E non o farás. Sombreiro tolo argallou unha conspiración para che convertir en raíña. Gato, leva con el e coa lebre. Xa ora. Mais eu non pensei que quero ser raíña. Alicia, son tempos escuros e difíciles, e só o tempo decidirá. É a túa decisión, é a túa vida, é o teu mundo, é o noso mundo. Pero se ti, se Ali, mais se benvida, raíña Alicia, o País das Maravillas. Acompáñame, Alicia. Espera, chégate. Unha metade faraiche medrar. Unha metade. Do cogumelo, comeza choca. Con todo isto, Alicia puido lembrar as primeiras visitas. Lembrar a ti, e Don, e todos os lugares aos que fora antes. Ao fin, decidiu encaminarse cara onde estaría o sombreiro tolo e a lebre de Marto. Alguén sabe algo sobre o sombreiro tolo ou sobre a lebre de Marto? Non? Ninguén? Pois, eles, aparte de estar moi locos, adoitan tomar o té ás 3 da tarde. Mais o día era tan aburrido como para non ter ganas nin de cantar, nin de bailar. Por que me trouxeches aquí? Porque o sombrereiro e a lebre sempre adoitan tomar aquí o té. Exactamente ás 3 da tarde. Oh, ainda son as 3.
Aquí, no País das Maravillas, sempre son as 3. Así amañeza, anoiteza, trone ou no estregue, sempre serán as 3. Daquela, por que sempre se lle fai tarde ao collo branco? Porque él sempre ten a teima de querer chegar ao seu destino antes das 3. E nunca pode porque sempre lle dan as 3. Iso non ten sentido. Non para alguén que non ten tempo pro tempo. Senta, Alicia, e agarda aí, por favor. Entón o gato achegouse ao sombreiro e intentou espertalo con moito cuidadito. Bello amigo, que faz por aquí? Trouxen comigo alguén importante. Non podes sentarse a ser convidada! Iso non se fai! Espera, libre. Que? Mira o seu rostro. As súas faccións. O vestido azul. Nin nada máis, nin nada menos que a nosa ben querida Alicia. ¿Alicia? ¡Sí! ¡Alicia! La mismísima Alicia. Que ben que viñeches. Medraches. Por certo, disculpa o malentendido. Ti sabes, tanto te fai dano. E se non, mira a liebre. O meu té! Non sexas descortés cos nosos convidados, e moito menos cunha raíña. A excepción de Reina de Corazóns. Mais eu non quero ser raíña. Por que non deixas que o tempo decida, Alicia? É que non se pode gobernar un país así. Se aquí están todos tolos. Mais, direcho segredo. Os mellores si están! Totalmente de acuerdo, amigo meu. Por certo, Alicia, pensaches que non me lembraría? Oxe tamén é o teu non aniversario. O meu, que? Ah, sí, iso era. ¡Feliz no aniversario! ¡Para mí! ¿Para qué? ¡Para mí! ¡Para ti! ¡Feliz no aniversario! Digo, che, a ti, a ti, a mí. De todo bastantes de bote. ¡Feliz! ¡Feliz no aniversario! ¡Ah! O mellor, será que me sigamos bailando, amigo meu? É que non son de tolos. Non, non, señor Liebre. Dime, sombreiro, ti coñeces cordos felices? Pero non bailemos. Lebre, sombrereiro. Perdón. Alicia, danos motivos para bailar e cantar nestes tempos difíciles. Lebre porque estamos aquí. Exactamente, Alicia. Trouxemos ata aquí para que nos axudes, para que reclames o que che pertence, a coroa do País das Maravillas. Esta non é unha merenda calquera. Vimos argallando isto desde fai un ano. É unha conspiración en contra da Reina de Corazóns. Baixa a voz, Lebre. Calquera pode oírnos. Esperen, algo se aproxima. Disculpen a demora, cabaleiros. As 3 chegas tarde outra vez. Non creches que ninguén te seguirá? Non, vais non a tardar en chegar a Sota de Corazón con mensaje da raíña. Vaya, se asistentes tamén. Hola. E ben, gato, ti tes algo que decir? Ben, pois cando chegou a casa da miña ama, ao recibir o convite, deuse conta do que sucedía. Mais, que o que sucede? Verás, Alicia. Ao te mandar descabezar, ela enfureceu. E cando volveches e te converteches en raíña, está que bota lume. Agora, ela, só que volveches, está intentando dar contigo. Intentará dar contigo no xogo semanal de croquet. E dese xeito, aniquilarte, exterminarte, esnalizarte. Por iso preparamos esta conspiración. Agora, Alicia, gústate as adiviñas? Penso que non é momento para adiviñas. Oh, Alicia, veña! A vida é unha adiviña. Só tes que decirme en que se parece un escritorio
a un corvo. En que se parece un escritorio a un corvo? Como pode ser iso? Só tes que responder, non sei, así é como facemos aquí. Iso non ten sentido. Sei que estás tola. Pensas que tolei? Non o penso, estou no certo. Non nos demoremos máis. Cal é o plan? Daquela, eu estarei no castelo cumprindo o meu traballo como heraldo da raíña. Vos entraredes con os convidados. A raíña estará a procura de Alicia, mas non a poderá ver porque permanecerá oculta onde o gato ata que se dé o sinal. Cal será ese sinal? Que vos parece cando berre... ¡Ai, toi, experimento fracasado da raíña que non dios inframundo! Moi longo. Tan sobrarás os nomes, sombrereiro. Iso soa mellor. Daquela, esperaremos a que rematen os xogos e comecen os premios. E aí entraremos en acción. Gato, ti quitarás a coroa a raíña. O sombrereiro lerá os títulos que proclaman a independencia. E Alicia deberá determinar a sentenza. Todos terminaremos ben. Que me dicides? Penso que quedou claro, mas non sei se darei feito. ¡Azota! ¡Protésanote! Gato, que parecía? De súpeto, aproximouse ben escoltado a Sota de Corazón, quen estaba ao mando do exército da Armada de Corazón. A liebre e o sombregueiro tentaron disimular para non levantar sospeitas. Mirade quen temos aquí. Os dous talados, bebedores de... Debo agradecerlle ese cumprimento. Mais, que non che dou a barriga. Temos a moito para todos. Mesmo se queres lle levarse un poquinho a raíña. Porque hai máis con que a servida. Verás, cada determinado tempo cambiamos de lugares de cuncas. E como constantemente estamos comenzando e acabando unha merenda, non nos dá tempo a lavar os vasos. A propósito, era de trocar. ¡A trocar, a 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 trocar! Queren pagar por enchalados. Está ben, non vou perder o tempo anoxándome. Viñen para invitalos persoalmente ao torneo semanal de croquet da nosa excelentísima raíña de corazóns. Con gusto iremos. Será un grandioso evento. Así é, será, sí. E de non ir, a raíña mandará nos descabezar. A nosa queridísima raíña de corazóns. A propósito, se por casualidade dan unha pequena forasteira, que non se vos olvide que tamén veña. A raíña estará máis que contenta de vela de novo. ¡Saíse, poden saír! Agora, Alicia, non te procures. Ti só tendrás que chegar ao trono e reclamalo. Mas, como saberei o que facer se nunca souben o que ian facer? É simple. Só debes quedar agochada hasta que todo isto termine. Porque se te ve a raíña, devoraráte coas súas propias mans. Mais non te preocupes. Agora só bebe un pouco de té. Ademais, a raíña de corazones ainda pensa que eres unha nena e non te recoñecerá tan facilmente. Iso espero, amigos, iso espero. Mas non perdamos máis tempo. É momento de me ir. Estaremos esperando no palacio. Entón, non tendes que marchar? Bueno, en marcha! Sombrereiro, é por outro lado. Dixen, en marcha!
personaxes comenzaron o seu camiño para coroar a Alicia como a raíña do País das Maravillas. Sabe alguén o que acontecerá? Alguén de vos? Non? Gustaríamos que Alicia fose a raíña do País das Maravillas? Pois a verdade é que me encantaría sabelo. Estaba nun xardín, fora do castelo de Corazón. Había asentos para todos os convidados. Estaba por comenzar o torneo de croquet e tamén a procura da Alicia. Ai, espero que todo isto saia ben. Non me podería imaginar que a raíña de corazóns cortaralle a cabeza. Pouco a pouco foron sentándose todos os convidados nos seus asentos. Benvidos ao 25º Xogo Real de Croquet. E, como convidadas principais, dende a comarca de Xadrez Branco, a Raíña Branca. E, dende a comarca de Xadrez Vermello, a súa irmá, a Raíña Vermella. E, finalmente, escoltada pola Sota de Corazóns, Súa Alteza, Serenísima, Inigualable, Súa Excelencia, a Raíña de Corazóns. ¿Qué pintou esas rosas así? Rodar a cabeza lo culpable. Se me permite, majestade. Fuches ti, que lle córtela! Non funeu. Mais quería sugerirle que comecese o xogo para ver arañar. As execucións poden ser máis tarde. Pois, non é mala idea. Que comece o xogo! Mentres festexaban o tiro inaugural da Raíña de Corazóns, o gato e Alicia infiltraronse silandeiramente detrás do trono da raíña. Así pasaron as horas ata que chegaron o momento dos premios. ¡Sota! ¡Ven aquí de inmediato! Oh, majestade, podes explicarme por que non vexo a Alicia por ningún lado? Estive a buscarla por todo o reino, majestade, pero penso que alguén está buscando. Ben, entón, abriremos un interrogatorio antes dos premios. Souben que Alicia regresou esta mesma tarde, mas aínda non a vin diante miña. Serei prudente unha soa vez. De casualidade, alguén a viu vagando por aí? Non. Daquela, duquesa, que facías exactamente ás 3 da tarde? Mais, a súa majestade, aquí sempre son as 3 da tarde. Non me subestime! Que fixeche durante todo o día? Estive no cuidado da miña filliña, está doente. Mintes! Minto, por que? Porque ninguén pode facer a mesma cousa durante todo o día. Que lle corten a cabeza por alta traición a coroa! Piedade, teño unha filliña! Leven a porca, leven a un portello ou a donde sea, pero leven a porca! Hermano Finelón, que fixeches durante todo o día? Don rouboume o xantar e comezou a toscarme. Mentira, ese era o meu xantar. E ti comezaches a toscarme. Mentira, foches ti. Foches ti. Foches ti. ¡A boca! Quedoume
Ademais, tampouco me interesa. Estive en xogo de xadrez coa miña irmá e xa levo 5 partidas gañadas. Ademais, o único que lembro daquela rapariga é que non era moi inteligente para ser. Peña Branca, algo que dicir? Eu non teño nada interesante que contar. Só pasei o día xogo tras xogo de ajedrez coa miña irmá. E só gañei 2 partidas. Ten razón, non me interesa. Agora só falta que den a súa versión o dúo de chalados polo tempo. Chamuche chalado. Agradezolle a súa majestade, mas como ben dixo, só estivemos tomando té das 3 da tarde. Sen mencionar que estivamos planeando o seu non aniversario! Nunca esquecemos os non aniversario. Listo, señor Libre? Listo, sombreiro! ¡Feliz non aniversario! ¡Para mí! Para quen? ¡Para mí! Para ti! ¡Feliz non aniversario, digo, che! A ti. Se non tendes nada interesante que dicirte, Alicia, xa non me sabedes. Así que ordenarei que os encerren nos alxubes do castelo. Sota! Súa majestade? Quero que encarcera esta chusma de inmediato. Mais espere, súa majestade. Non deberíamos xulgaros primeiro. O que dixeron abonda. Mais non é mala idea, súa majestade. Poderíamos conseguir máis información sobre a lista. Está ben. Se cancelan os premios e pasamos a un suizo. Un por un. Por orde da súa Alteza Real, enxuizarase a toda criatura que deu testemunha o día de hoxe. Ben, pois que sexa o máis rápido posible. Tengo ainda máis partidas que gañar. Eu direi canto tarda o suizo. Ou a mellor opción é que me entregues a Alicia. E quero a viva. Iso nunca! Sobre o meu cadáver! Así que ti sabes onde está. ¡Para dunha vez! Non pararei nunca! Entón, ¡vendrá a cabeza! ¡Ah! ¡Toi experimento fracasado de riño que pontes de inframundo! ¡Insolencia! ¡Arréstelo tamén! Ese non era o sinal. Pensa. Gato, Alicia, rápido! En nome dos habitantes do País das Maravillas, nombramos como a nosa legítima raíña a Alicia Lidl. Sota, quero que me explique que está a acontecer de inmediato. Díxeme a min explicarlle a maligna mujer. ¡Isto é unha rebelión! Eles pasan a boda do seu trono. Revelarse? Justamente aquí, no meu castelo, cheo de gardas? Quero que se escabeten! Vamos, Alicia, dele xa me encargo eu. E así comeza unha persecución por todo o castelo. Sombrereiro, isto era parte do plan. Non lembro esta parte do plan. Al menos tes algo para te defender. Só teño un coitelo de manteiga. E agora que facemos? ¡Improvisar! ¿Quieres un poquillo de gente? ¡Pereza, cobarde! E foi entón, no momento máis crucial, cando apareceu a Irúa Azul, a máis sabia e sensata do País das Maravillas. Mais ela xa non era unha irúa, senón que se convertera nunha maxestosa bolboreta. ¡Paren todos! Ai, non é azul! Ai, a mestra, agora bolboreta! Así é, colegio. Acabei o límite dos meus coñecementos coñecidos e por coñecer e concederonme a metamorfose a bolboreta. Mais non viñen aquí para iso. Teño aquí os documentos que din quen é o verdadeiro herdeiro do País das Maravillas. ¡Iso non pode ser! Aquí ninguén sabe máis que a min! Ademais, esas cláusulas foron destruídas diante miña. Acaso non ves o poderosa e indestructible que é a maxia que protexen estes documentos de gran valor histórico? Ninguén podería destruílos. Esta coroa é miña, e hai que me dar
Do día 5 de marzo do ano 1864, tras abrirse unha porta no espello do Tamanxo Líder, entrou quen naquel momento tiña 11 anos de idade. Era a pequena Alicia. Durante unha épica partida de xadrez, Alicia chegou a oitava casa. Logrou que ningún outro ser que non fose de sangue real conseguira. Así, ela tomou o trono prometido fai xa 300 séculos por un lendario cabaleiro branco. Ao saír do noso mundo, Alicia deixou en espera o trono, mas agora pódese reclamalo por el anverso. Polo tanto, propoño a Alicia Liddell como reina do País das Maravillas. ¡Eso no puede ser! Teno todo aquí escrito. Ti xa non serás raíña e o teu título só pertencerate pola carta que te pertence. Arresteos. E con xustiza a carta pesou a raíña de corazóns e a sota de corazóns. Non sen antes de que o gato lle arrincase a coroa á impostora. Polo poder que se me ha sido otorgado, nomeo en nome de todas as comarcas e reinos do País das Maravillas a Alicia Liddell como raíña de este sitio. Cal é o teu primer decreto? Ordeno a apresión da raíña de corazóns e da sota de corazóns por varios múltiples, como asasinato, usurpación e abuso de autoridade. ¡Es imposible! ¡Sáltenme, canallas! ¡Sáltenme! ¡O os vou a descabezar a todos! Ti non xa podes dar ordes aquí nin en ningún outro lugar. Hagas na túa celda, que te divirtas. Teño outro decreto. Podo? Agora ele é a raíña. Pode decretar o que desexes. Lamento que non poda ser a vosa raíña para sempre. Teño outra vida en Londres e aínda hei de resolver varios asuntos. Mais, por que, Alicia? Sinto, sombrereiro, é que non podo deixar asuntos sen resolver. Ten razón. Alicia xa axudounos con nosos problemas. Agora ten que resolver os seus propios asuntos. Alicia, tens dous opcións. A primeira é quedar aquí e gobernar o País das Maravillas. Pero a segunda é que se te vas, tes que deixar un herdeiro, xa que o País das Maravillas non pode quedar sen gobernar. Penso que só vos sabedes quen pode ser o voso rei ou raíña. Son demasiado sensata como para escoller alguén mellor para vos. Entón, suxires que sexamos nós os que escollamos o noso rei ou raíña. Así é, Coello. Unha vez feito este decreto, imos votar como debe de ser. Alguén ten algunha proposta? E que mellor o máis tolo e xeneroso daqui que o sombreiro tolo. Pensan que eu podo ser rei? Acaso non aceptaría o cargo que Alicia encomendaría? Non, Neiruga. Nada me gustaría máis que ser a man dereita de Alicia. Amigo, todavía queda xente por votar. Eu voto por o sombreiro tolo. Bah, que máis dá? Se eu simplemente podo aparecer e desaparecer aquí e cola. O sombrereiro. Ven, a raíña vermella vota, a raíña vermella. Eu voto pola miña irmá. Ven, feitima. Sombrereiro tolo. Eu vou dicir iso. Non, ia dicilo eu. Tranquilos, non sigamos. Feito este decreto, eu nomeo polo poder que se me otorga en nome de todos os habitantes do País das Maravillas o sombrereiro tolo como herdeiro único da raíña Ana. Toma asento se desexas. Agora perténceche. Mais non preciso ningún trono, ningún palacio para ser feliz. Todo o que quero o teño na miña mesa de té. Incluso o meu propio colega pode ser parte do grupo dos chalados da realeza. Alicia, esta será a coroa todas as veces que veñas. Mas
Alicia xa non vai volver. Ten 18 anos, marchará para sempre. Sinto, amigos. Nunca vos esquecerei, Como sabemos que non o farás outra vez? porque levo toda a miña vida soñando con isto e nunca me decatei ata agora. Mas, ti será a primeira persoa que recorde cando estea feliz. Nos Alicia medrou. É hora de marchar. Deberías de deixar de tomar tanto té. Non sei de quen, Alicia, pero intentarei, non? Ben, sabes que non me gustan nin os sentimentalismos, nin as despedidas. Botaremos que de menos. Non esquezas erguerte o camiñar. Contaremos de menos, Alicia. Eu a vos. Sei que algún día te volverei ver. O tempo non é un impedimento para min. Para sempre pode ser un lapso moi curto. E canto un lapso moi curto. Ás veces, un segundo. Canto é un segundo. Cando amas, unha eternidade, Alicia. É hora de marchar. Alicia, botaremos que de menos. Seino, mas non podo deixar asuntos sen resolver. Alicia, miña querida Alicia, a tua toleira non coñece límites. Se queres marchar, embárgate na fraga das sombras, que canto menos o esperes, xa estarás na casa. Deica logo, cabeza choca. Alicia levaba consigo moitas cousas boas de todos os amigos cos que se reencontrou. Mais xa era hora de marchar. Eran as 3 da tarde e era hora de baixar ao comedor e coñecer o prometido escollido pola súa irmá. Aínda non sabía se o camiño que escolleu era o axeitado, mais ela lembrou as palabras que o gato de Chesi lle dixo antes de partir. Alicia, nerviosa e distraída, estaba lendo o libro de historia que lía dende o niño. Mais ela non se decatara de quen estaba xusto en fronte dela. Discúlpeme, non era mi intención. Tranquilo, non pasa nada. Foi miña culpa. Ambos os dous se miraron fixamente. E Alicia decatárase de que o mozo que estaba diante dela era posto, elegante e, sobre todo, moi educado. E el quedou abraiado coa beleza da moza. ¿Pero qué es que es bueno? Soy George Collins. Encantada, George Collins. Son Alicia Liddell. Eu francés, señora Collins. Por favor, dígame Alicia. Oh, Alicia! Penso que xa coñeciche do cabaleiro Collins. O parecerse non con representantes. É vostede moi amable, madame. Ben, sei directa. A familia Collins e nosotros chegamos ao acordo. Lembre que isto é polo ben de todos. Decidimos unirnos en sagrado matrimonio. Espera, Margaret. Alicia, por favor. Escoita, irmá. Isto non é o que quero agora mesmo. Gustaríame que entendeses que non me presta a casar. Alicia, eu tampouco estou de acordo con isto. Ainda non nos conocemos, pero o tempo decidirá se casarnos ou non. Ambos os dous se miraron e sorriron, como se tivesen a mesma atolada idea na mente. Escollería Alicia o camiño axeitado? Non o sabemos, mais isto quedará como un misterio sen resolver.
decidir cada quen que quería facer, que papel quería facer. Pero Bea, a nosa profe de artes, deixounos claro que para a última obra había que facer casting sí ou sí. Entón, o que fixemos primeiro foi decidir quen quería ser director, neste caso María e máis eu, e a partir de aí, pois, ir facendo os castings. Eso o tenéis claro. Claro, sí. Eu por menos sí, María non sei. E a partir de aí, pois, fomos facendo os castings. E cada un, pois, apuntábase ao que quixera. E, claro, había moitas persoas que, por exemplo, querían un papel, pero tiñan que presentarse a outros sí ou sí, porque senón quedábamos en persoas. Fomos descartando tal, e así quedou. Non quedou nadie fora. Non.
Bueno, que marchó. tema repartición. En canto a escenografía, diálogo, dirección e tal, pois temos a Leti e a María, que son as nosas directoras da obra, que foron as encargadas de, entre comillas, facer o diálogo, bueno, facer non, realmente o diálogo se estaba feito, había que traducir ao galego, e despois pois ir retocando certas cousas que as modificamos para que fora máis completo ao que íbamos buscando. Despois a escenografía, Idaira e Laura son as nosas directoras de escenografía, que a verdade un aplauso para elas porque dirixindo basicamente o que era a escenografía, o que debíamos facer cada un, e entre todos pois puxemos unha man e foise pintando cartóns. Efectivamente. Moitas grazas. A mí me gustó mucho. Gracias. Algunha curiosidade por aí que queirades saber? Pregunta? ¿Os peleasteis mucho? ¿Cuánto tiempo os tomó hacer la obra? Pois a obra máis ou menos elixímola a metades de xaneiro. Os castings foi a partir de ali, cando xa tiñamos os personaxes seleccionados, pois máis ou menos comezamos a ensaiar e comezar coa escenografía febreiro, marzo, ata onte. Alguén máis? Que é o máis complicado que vos enfrentastes? O tema da logística, o tema de aprender os diálogos, o tema de... A ver, é que aprender o diálogo é algo que... No, o máis difícil é cando encontramos o guión, tivemos que leer basicamente o que eran as escenas, o que iba a facer cada un, e buscar os pasos, as palabras, adaptar todo, porque realmente moitas das cousas que miraches non tiñan nada que ver co que poñía diálogo original, xa que hai certas cousas que hai que adaptalas simplemente porque a obra queda mellor. E iso foi o máis difícil. Luego, a ver, esta pregunta preguntaron por la mañá. Creemos que é un pouco subjetivo, porque para mí o máis difícil foi escenografía, o tema de todos os cartéis, a cama, A vestimenta. a vestimenta tamén foi un mundo. Para outra xente foi levar esta hora a escena tamén foi moi difícil, porque algunha escena en concreto, por exemplo, esta última, estábamos todos. Era moi difícil distribuirnos para que non quedase todo aí un montón de xente sin facer nada, e foi un proceso difícil. Bueno, o resultado que foi bom, sempre. Bueno, si quiere que lo digan las directoras, pero hay que dar menciones honoríficas a las personas que están aquí. Otros no, pero bueno, a Santiago, que está ahí. Perdón, no. Pues a Santi, a Miranda, a Alba, a Jimena, se vuelve a repetir. Andrés, a Bea, a Rafa, que nos ayudó un montón en el taller. Y a Bryce. Y a Samir de Jesús también. También. Bueno.
Directamente por mí, ¿eh? Ah, por ti. A ver, Martín, responde. ¿Cómo? ¿Cuál es tu escena favorita? Ah, En la que salgo yo. todo en general, pero bueno, había ciertos momentos ahí humorísticos, sombrero loco, la ruta, tal, estuvo muy bien, en conjunto estuvo muy bien todo, o sea, bueno, cada parte tiene su, bueno. Y el monólogo del chico también está muy bien. Sí, ¿El qué? No, el monólogo del que va contando. Es la pregunta del millón. No, mi pregunta es... ¿sabía desde el principio que querías hacer esto? ¿O si ya ves moitas máis opciones que chegaste a esto? Algo siendo clara. Desde el principio del curso estábamos, oh Alicia, Alicia, oh Alicia. Y otros decían, no, Alicia no, ni de broma, vamos. Mira dónde estamos. A ver, houve outras opcións, por exemplo, había xente que propuso os descendentes de o mago de Victorio, Eduardo, Lo de Victoria es mejor, no entendí nada. los hermanos miserables. Sí, por favor. ¿Pensaste en meterle alguna música o algo así? Ya, para hacerlo más musical. Porque los musicales es lo que más nos gusta en la escuela. Por eso lo digo. Que siempre nos gusta meter Sí, no música. hay experiencia con Gris, la verdad. Sí. Ya, mamma mía, ya. Queríamos meter cancións, pero é que a verdade é que xa nos costou moito facer o diálogo en sí. Hai algunhas cancións que están metidas aquí que non é por darnos aquí de... Pero eu, por exemplo, aprendíme a canción Cita esa, que ni siquiera teño aprendida. O lunes anterior, o sea... Ayer. Bueno, moitas máis. Bueno, yo quiero pensar que estáis todos aprobados. No se sabe. No se sabe, no se sabe. Aparte práctica, sí. Bueno. Muy bien. Ben, se non hai máis preguntas, comentarios, nada, pues levantamos a...